Ola, con este tutorial imos a ver como crear o voso portafolio docente en Agueiro. Para elo, vamos aquí a opción de portafolios. O primeiro que tedes que facer é crear as páxinas, os apartados que vai ter o voso portafolio docente. Farías o mesmo para o portafolio do alumnado, e unha vez que teñades as páxinas, aquí aparecen todas as páxinas, xa non só do portafolio docente, sino todas as páxinas que teñades creadas en Agueiro. O que imos empregar para facer o portafolio docente é unha opción que se chama coleccións. Ben, eu xa teño creado un portafolio que se chama Aprender e Avaliar con Portafolios, que é o portafolio que eu fago do curso que estamos a realizar. Esta colección vos creadela aquí, ao non ter ningunha, creades aquí unha nova colección. Premedes en nova colección e saldrávos algo parecido a isto. Tendredes que escribir aquí o nome da colección, que será o nome do voso blog, do voso portafolios docente, e se queredes tamén lle engadides unha pequena descripción pois dos contidos que vai haber dentro dese portafolios. Ben, unha vez que rematedes, dades a guardar, e despois tendes aquí outra opción na que vades a engadir todas aquelas páxinas que tedes creadas en Agueiro. Eu no meu portafolio xa teño engadido estas, que é a portada, o inicio, teño unha que é meus datos persoais, que son eu, fundamentación, con os contidos do curso, avaliación e portafolios. Pero quero engadir outra páxina máis que creei, que é esta de actividades, e outra páxina máis que é esta de reflexión. Entón, doulle a engadir páxinas. Vedes, mas saco unas daqui, das coleccións, e xa as teño incluídas na miña colección. Colocamos ao final. Eu, por exemplo, quero que actividades pois me veñan despois de contidos do curso. Movo para aí, e que reflexión final pois me este antes da ligazón esta de portafolios. Unha vez que teño a estrutura como eu quero, doulle a guardar, doulle a listo. Para ver o meu portafolios, como quedaría, o meu portafolio do curso, que será o voso portafolio docente, premo e aquí o vería. Aquí estaría o título, colección Aprender e Avaliar con Portafolios, e aquí estarían os diferentes apartados que ten. Ten un inicio, ten un eu, unha fundamentación, contidos do curso, actividades. Se o orden que aparece aquí non é o que queredes, volvedes a coleccións e podedelo editar e colocar as veces que queirades. Como podedes comprobar, podo pasar de página. Esta sería a miña descripción. Ben premendo aquí en pasar página, ou ben aquí con este guión, por exemplo, iría ao apartado de contidos do curso, neste donde ofrezco todos os contidos de cursos. Esta sería a opción que eu vos recomendo que fagades para crear o voso portafolio no curso. Outra característica que hai que ter en conta é que despois a ligazón que me tendes que achegar, a que tendes que chegar para facelo público, porque isto en principio vai estar privado, tendela que sacar de aquí en portafolios. Premendo aquí en portafolio, tendes que ir a compartir do por min, e ir a portafolio con min tendes as vosas páginas, que podedes compartir as páginas como queirades, e tendes as vosas coleccións. Nesta, no portafolio voso, no que queirades, neste caso meu é Aprender a Avaliar con Portafolios, prememos aquí, e aquí vos saldrá, premendo dades unha nova URL secreta, e vos saldrá esta página, que esta é a página que será pública, que será teredela que copiar, e a que me teredes que achegar, o curso unha vez que rematedes o voso portafolio. Espero que vos sexa de axuda, e se tendes algunha dúbida máis, plantexada no foro. Veña, ánimo, que eu coido que é bastante doado.